A un mes de cumprirse 2 anos da morte das dúas pequenas, o parricida de Moraña sentou unha bancada da Audiencia Provincial de Pontevedra. Durante a primeira sesión, David Zoubel declarou por primeira vez dende que se produciran os feitos o 31 de xullo de 2015. Ante o xurado popular, confesou que matara as dúas fillas de 4 e 9 anos usando unha serra radial. Recoñeceu o contido do escrito da Fiscalía, que fala de 2 asasinatos premeditados porque drogou as súas fillas para anular a súa capacidade de defensa. Pola contra, Ubel negou o asañamento que lle atribúe a acusación particular. Na súa declaración, o parricida confeso explicou que se arrepentía dos feitos. Asegurou que atravesaba unha situación límite que o levou a tomar unha decisión que apuntou agora non ten xeito de solucionar. Fiscalía e acusación particular piden prisión permanente revisable. Cuando alguén asume los hechos de unha maneira tan palmaria, pues, lógicamente, el veredicto está bastante condicionado, pero bueno, el jurado tendrá que valorar todas las pruebas y llegar a una conclusión con fundamento en esas pruebas, ¿no? Una más, evidentemente, es verdad que es ahora mismo el interrogatorio del acusado con el cual no se contaba o se contaba a medias. Tamén o asasino confesou das dúas pequenas e insistiu en que cometera o dobre crime en plenas facultades mentais, en contradición ao que apuntaba a súa defensa, algo que xa desbotaba a Fiscalía. Es que la tenente de demencia no sé quién se la plantea, no sé quién es el demente, pero bueno. Ademais de David Zoubel, esta mañá declararon 11 testemunhas. O xuízo reanudarase mañá coas probas periciais.